crear un conxunto harmonioso nos chamados espazos verdes. Podríamos decir que é o principal objetivo do paisaxismo. A isto dedícase dende hai máis de 10 anos o marinense José Souto, tanto en zonas públicas como privadas. Un traballo que require unha boa dosis de creatividade, pero tamén de coñecementos técnicos e botánicos. Pois estamos nunha finca privada, cun gran espazo verde exterior. Cal é a labor do paisaxista? Neste caso, a tua labor, claro. Bueno, pois a labor do paisaxista, desde que se ve o terreno hasta que acaba construíndose un diseño, digamos, ser un guía no diseño e construcción desa superficie de cara ao cliente para conseguir un objetivo que o disfrute ou a realización do proxecto. E imagino que hai que tener en conta moitos factores, non só a xardinería. Claro, a ver, a xardinería é unha parte importante do paisaxismo, pero estamos falando de diseño. Entón, aquí do que se trata é de conxugar elementos propios que nos encontramos nun exterior, como pode ser a pedra, como pode ser a madeira, como pode ser a electricidade, a iluminación, a vegetación, conxugalo todo, a agua incluso, conxugalo todo e sacar un entorno. Imagino que é moi importante tamén un coñecemento botánico, nada botánico, das distintas especies. Porque veixo que aquí, por exemplo, misturas, non? Sí, sí. É fundamental, porque isto, no tema das composicións vegetales, está xogando con geometrías, con volúmenes, con texturas, con floraciones, crecimientos, entón... Esta que planta é, por exemplo? Isto, por exemplo, é unha esterlicia augusta. Ten un crecimiento un pouco máis arbóreo, interesábame que crecera un pouco máis en vertical para hacer un pouco o juego con os liquidámbar que vemos aquí. Esta é unha planta tropical, non? É unha planta tropical porque aquí estou facendo, digamos, un pouco un xardín máis de costa, máis mediterráneo, un pouco máis de, digamos, vacacional, entre comillas. Unha vez que as estruturas principales como plantas están xa colocadas, veñen plantas que son máis rastreras, que fan unha composición casi individual a ras do suelo, que é outro elemento que tamén hai que potenciar. A ver, os coñecementos botánicos son importantes a hora de deseñar, pero xogades moitos paisaxistas tamén coas formas, coas volumes, coas perspectivas, non? Sí, claro, porque, a ver, o tema vegetación, un pouco, é un elemento que, ao final, dalle cuerpo, digamos, viveza, o elemento natural que está vivo, a unha estrutura, a un volumen, que realmente é o que geométricamente marca o perfil general exterior. Nesta zona que xa está definida, utilicei esta bordura de pedra para facer un remate que conteña a zona vegetal coa zona de césped, pero ao mesmo tempo para crear un movimiento. Entón, esta curva que fago aquí empeza desde a zona da piscina, desde a parte da caseta, sigo con este movimiento e a partir de aquí sigo a curva e aquí para, digamos, enlazar a zona do terrazo da playa coa zona da vegetal, introduzco outro movimiento en curva. Para mí, personalmente, é un elemento geométrico que utilizo bastante. Os cuadrados, as geometrías moi en escuadra, pareceme moi frío, isto pareceme un pouco máis cálido. Os deseños dos teus xardíns son moi importantes, os parterres. Sí. Que sentido ten aquí este parterre? Bueno, en general, os parterres son importantes porque para min considero que é unha zona onde si realmente en conxunto podese facer un diseño con plantas. Non me gusta deixar determinadas plantas sueltas no césped, en zonas onde non teñen un valor paisajístico potente. Entón, gustame reunilas nunha zona, en esa zona utilizar diferentes variedades, diferentes floraciones, texturas, colores, movimentos, alturas, e sobre iso facer unha unidade. Nesta composición utilizo planta un pouco máis de montaña, a diferencia da zona de baixo, temos algún pino mugu, especias cónicas, dando un toque un pouco máis, digamos, rústico, acompañado pola vegetación que temos detrás. Que temos detrás. Claro, porque esa vegetación estou utilizando tamén para agradar a vista do meu parterre. Hai que tener en conta o entorno, tamén, non? Sempre, sempre, fundamental, fundamental. Decía un japonés, paisajista famoso, que se ti tes a vista do volcán detrás, introdúcela dentro da túa casa.
Entonces, se tes algo interesante fora, utilizo como estrategia para potenciar o que tes feito no interior do recinto. José, aquí estás traballando en un encargo para un particular, pero ti tamén traballas para encargos de obra pública, non? Sí. Hai moita diferencia. Sí que hai, vamos a ver, o tema o cliente particular normalmente está facendo un entorno para seu disfrute, digamos que tamén un pouco con un criterio de calidad. Os, digamos, organismos públicos sí empeza a haber unha concienciación, pero claro, o que non se nota moito que un gran gasto en grandes obras, en grandes proxectos, pero sí vai habendo pinceladas que buscan un pouco o detalle artístico, buscan máis ben un profesional paisajístico para que reestructure e organice un pouco aos parques que existen. José, un dos elementos importantes nos teus diseños creo que é a auga. Sí, un elemento, digamos, fetiche das miñas composicións. Aquí non o teño, vamos ir a ver a outro cliente, outro lugar que sí teño. Perfecto, imos. O sea, este estanque xa hai uns anos, non? Que o deseñaxe, sí. Xa parece que ten vida, non? Sí. Toda a pedra que hai aquí, coloquei na eu, empezando desde as máis grandes a cascadas, incluso facer o burato, os perfiles, a colocación do bloque. En general, un pouco, eu son unha persona de traballar no terreno para conseguir artesanalmente o que consigo, porque é moi artesanal todo o que fago. Esculpo un pouco, sona un pouco fuerte, pero bueno, a naturaleza, coas miñas máis, por así decirlo. Que aporta auga, que aporta os estanques, as fontes, na paisaxe, nos xardíns? Pois bueno, para min é super importante como elemento, digamos, vital, onde se desarrolla a vida, o detalle da agua para que armonice de unha tranquilidade especial no entorno, non? O sonido da agua, os peixes que nadan dentro da agua, os saltos de agua, o relax de visual, o fresco tamén. Bueno, ano pasado, no 2016, gañache o primeiro premio dos xardíns do Festival Internacional sí. de Xardíns de Allariz. Sí. ¿No? É importante para ti este premio. É importante porque, bueno, é a segunda vez que gaño, con a gañada no 2011. No 2016 presenteime, o festival está máis asentado, hai moitísimo nivel a nivel internacional. Hai participantes, só había, penso que dous españoles e despois todo internacional. Se ter un galego, estaré igual ali concursando e cun proxecto que ao final está entre os mellores e resultou gañador, a votación do público, é algo moi importante para min. Era moi original, non? Sí, o tema era o xardín do futuro, cada ano hai un tema en general, e eu fume a colonizar un planeta fora do que é a Terra, con elementos de plantas, facendo unha cápsula, con elementos de madeira, con elementos de agua, utilicei agua tamén. Bueno, que o que intentaba era que o visitante vira o futuro noutro planeta colonizado polo traballo dun paisaxista, que o que se trata é que as plantas colleran o protagonismo nese planeta.